Moi bo día a todos e a todas. Graciñas por vir a esta rolda de prensa na que, ademais de saudar os presentes, saudo tamén os que nos siguen en directo a través do streaming e lles quero agradecer que como cada venres, fagan seguimento dos asuntos máis importantes que aprobamos na Xunta de Goberno da Deputación de Lugo. E dando conta precisamente deses asuntos, hoxe adxudicamos por un importe de case 80.000 euros a mellora da estrada da LUP 5712, que é a que une Sarria, a parroquia de Barbadelo co núcleo de Vilei. Cholo SL será a empresa encargada de realizar estes traballos que a institución provincial vai executar na totalidade da vía. E as obras consisten na reapertura de cunetas, no afirmado co estendido do aglomerado en Quente, no pintado da vía e tamén na reposición da sinalización vertical. O prazo total de execución, unha vez que comecen os traballos, será de un mes. Como podedes comprobar, dende a Deputación de Lugo continuamos sacando adiante proxectos que nos permiten rehabilitar e conservar as estradas provinciais para mellorar a calidade e as condicións de vida dos veciños e veciñas desta provincia. Neste caso, en concreto, podemos dicir que esta é unha actuación especialmente relevante para a veciñanza que vive nesas entidades de poboación, porque están situadas entre elas a pouco máis de 1 quilómetro e vai a permitir, ademais, incrementar dun xeito significativo a seguridade viaria e facilitar tamén esas comunicacións diarias entre estas dúas aldeas, entre estes dous lugares. E cambiando de asunto, quero informarlles que hoxe tamén avanzamos no acondicionamento do complexo turístico de Augas Mestas. Concretamente, hoxe adxudicamos por 60.500 euros o lote 2 do contrato de equipamento que corresponde ao material de hostelería para o restaurante e para a cafetería destas instalacións. A empresa adxudicataria é Gelu Hostelería SL e o prazo máximo de entrega será de 2 meses dende que comecen os traballos. Ademais, todos os produtos que están incluídos neste lote contarán cunha garantía total de 5 anos. Este paquete inclúe tanto mobiliario e maquinaria de cociña, como pode ser o forno de gas, a cheminea ou mesmo lavalouzas, como tamén elementos para dotar e acondicionar o comedor, entre eles mesas, cadeiras ou taburetes. Pola súa banda, xa o lote 1 afectaba tamén o mobiliario en xeral e contaba para o equipamento de piscina, para os vestiarios ou o material necesario para os bungalows e está en proceso de contratación neste momento. Como poderedes comprobar, dende a institución provincial, dende a Deputación, continuamos avanzando para que se poda disfrutar desas instalacións que están situadas nun paraxe de gran beleza, a ribeira do río Sil, no concello de Quiroga. Este é un exemplo da axilidade coa que estamos traballando e que apenas 2 meses despois de licitar o contrato xa podemos anunciar a adxudicación dunha parte do mesmo. Temos un obxectivo claro. O noso obxectivo é que Augas Mestas se consolide como un espazo ao servizo da veciñanza, un punto de encontro que, ademais de fomentar a vida social, dinamice tamén a economía da comarca e que sirva para impulsar a creación do emprego con novos postos de traballo. Esta infraestructura converterase nun atractivo máis dentro da amplia oferta turística que ten a nosa provincia para ofrecer. E que, seguindo con outros asuntos, tamén esta mañá demos luz verde á licitación do contrato para adquirir un semirremolque tipo góndola para o parque móvil que conta cun importe de máis de 70.000 euros, 76.000 euros. Con esta adquisición do vehículo desta góndola sirve para transportar a maquinaria para as obras que realizan as estradas a propia Deputación de Lugo, cos medios propios, cos seus equipos, pois o que vamos a conseguir é optimizar o traslado deses equipos e tamén dos materiais, o tempo que melloramos a operatividade do parque móvil. O que conseguimos así é reforzar os recursos dispoñibles, garantindo unha resposta máis eficiente e segura ante as necesidades que poidan xurdir, é dicir, dotando de máis medios e de mellor calidade os equipos do parque móvil da Deputación de Lugo.
E xa remato informándovos de que hoxe tamén aprobamos o último trámite administrativo para pagar 11 subvencións por un importe total de algo máis de 65.000 euros e que lle corresponden a diferentes colectivos beneficiarios do programa para a dotación e mellora dos servizos comunitarios que se impulsa dende a Deputación de Lugo. Con estas axudas, en total vanse a financiar 7 actuacións en 7 concellos da provincia, recibindo cada unha destas entidades un total de 6.000 euros. En concreto, en Quiroga, a Asociación de Veciños Cultural e Deportiva de Novais e Sequeiros vai acondicionar un camiño e a Asociación de Veciños de Chaos de Vendollo realizará melloras nas captacións de auga existentes. No caso do Concello de Ribas de Sil, a Agrupación de Veciños de Castro de Abaixo construirá un depósito da auga. No caso do Concello das Nogais, a Agrupación de Veciños de Casares mellorará o camiño que dá acceso ás parcelas de Cabanas. En Xermade, a Comunidade de Montes Veciñais da Parroquia de Lousada conseguirá optimizar a traída de auga para o depósito de prevención de incendios. No caso de Lourenzá, a Comunidade de Montes Veciñais de Verín e Carrás reparará e mellorará os depósitos de auga e a Asociación de Veciños Sociocultural e Medioambiental San Pedro Fiz de Cazolga recibe algo máis de 5.000 euros para eliminar barreiras arquitectónicas. En Folgoso do Caurel, a Asociación Veciñal Cultural e Medioambiental Os Entaladoiros acondicionará o local social da antiga escola de Mercurín e xa, por último, en Cervantes, a Agrupación de Veciños de Santalla con esta subvención mellorará o acondicionamento do camiño en Santalla, a Agrupación de Veciños de Airoá tamén mellorará un camiño veciñal no Souto e a Agrupación de Veciños de Pereira do Concello de Cervantes tamén acondicionará o camiño de acceso á ponte. Como vedes, son aportacións que permiten traballar na proximidade cos veciños coas necesidades que teñen no día a día. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición se tedes alguna cuestión, que vexo que non, así que moitas gracias por acompañarnos un venres máis e que teñades boa fin de semana.